No pasado pleno, os nacionalistas de Chantada presentaban unha moción en contra da nova lei de administración local. Foi aprobada cos votos a favor deles o PSOE e INTA e coa abstención do Partido Popular. O anteproxecto da nova lei está xerando moita polémica. E nos parece unha auténtica tomadura de pelo para a cidadanía. Os concellos son a administración máis cercana aos cidadáns, a que arranxa os problemas máis rápido, polo menos os detecta moito máis rápido que outras administracións. Unha lei que intenta adelgazar a administración, pero intenta adelgazala por baixo, en vez de adelgazala por arriba, que é onde pretendemos moita xente que hai que adelgazar a administración. Non fala para nada dese cementerio de elefantes que é o Senado, que merece unha reforma, ou incluso a desaparición, nadie sabemos que pinta o Senado xa nestas alturas de película. Bueno, na provincia de Lugo, todos os concellos menores de 20.000 habitantes, en principio, poden desaparecer moitísimos servicios. Concellos de menos de 20.000 habitantes na provincia de Lugo, solamente quedaría por riba o Concello de Lugo, co cual eu fagome preguntas, como nos fixemos no pleno, que vai a pasar cos servicios sociais do Concello de Chantada, que pode pasar co servicio de deportes, que pode pasar con parques e xardíns, etcétera, etcétera. Escudándose na crise, unha vez máis, na estafa que se fala da crise, se pretende adelgazar os concellos e que perdan toda aquela autonomía que temos os concellos. Xa digo, é a administración máis cercana aos ciudadanos e é o que pretenden cortar e recortar unha vez máis. Por poñer un exemplo, a débeda do Estado español, sábese que a débeda das administracións públicas sobrepasa os 800.000 millóns de euros. Os concellos temos débedas, pero esa débeda representa un 3,5% do total da débeda do Estado, co cual non son os concellos os culpables desta situación. É unha lei completamente injusta, unha lei que nace sin consenso de ningún tipo, non se está a falar cas comunidades autónomas, non se está a falar cos concellos, se está facendo unha lei desde o Estado, e tendo en conta, xa digo, con unha disculpa como pode ser a crise. Creo que o que se debe de facer é pelexar, porque non haxa esta lei non vaya para diante. A mí me consta que hai moitísimo cabreo, moitísimo malestar incluso entre alcaldes do Partido Popular, e creo que todos debemos de facer un frente común contra esta nova injusticia que pretende facer o goberno do Estado contra todos os ciudadanos. Segundo os nacionalistas, a nova lei dalle máis protagonismo ás deputacións, unha entidade que para eles, igual que o Senado, é totalmente innecesaria. As diputacións para nós non son necesarias. Estamos a falar dun organismo, estamos vendo exemplos todos os días, non hai máis que poñer o caso da Diputación de Ourense, como traballou nos últimos anos. As diputacións naceron no século XIX, con aquelo das provincias, e hoxe hai administracións que superan con creces o tema das diputacións. Se somos unha comunidade autónoma, somos autónomos ou non nos somos. Hai que deixarse de lerias. Somos autónomos, non é normal que un concello, como exemplo de Chantada, que dependa unha estrada de 4 administracións diferentes. Somos autónomos ou non nos somos. Aquí somos autónomos, temos unha comunidade autónoma, coa capacidade que ten a comunidade autónoma, e somos concellos. E sobran, xa está. Non hai que andar dándolle máis poder ás diputacións. A Diputación, todas as 4 diputacións que existen en Galicia todos sabemos como funcionan, todos sabemos que tipo de política fan, como fan ese tipo de política. Unha política non son escollidas directamente polos ciudadanos, senón unha vez que salen os concellos elexidos, entre eles se reparten os cargos, e iso en ningún país democrático se debe de consentir eso. Aí é onde hai que incidir, onde un Estado debe de incidir, e onde esa reforma da administración ten que vir desde arriba. Falei no antes, falei do Senado, falo das diputacións. Os concellos pequenos, que son os que realmente solucionan os problemas dos cidadáns, hai que deixalos sobrevivir. Isto é un proceso de supervivencia, non é outra cousa máis que eso.